Europa propón substituir os prospectos de papel dos medicamentos por códigos QR que den acceso á súa versión en digital. O sector rexeita esta medida pola fenda digital que hai nalgúns colectivos da poboación. Recentemente, Europa propuxo eliminar o formato de papel nos prospectos dos medicamentos, substituíndoos por un electrónico nun prazo de 5 anos. Unha medida que non acaba de convencer aos farmacéuticos ao non ter en conta que non toda a sociedade sabe manexarse no mundo digital, o que poría en perigo a seguridade do paciente. Unha cousa eliminar e outra cousa modificar a estrutura dos prospectos, porque eso habría aí tamén moito que facer. Todos sabemos que os prospectos moitas veces sí son indicacións, son cousas que son interesantes para o paciente, pero moitas veces, cando fala de contraindicacións, de posibles tal, eso a veces é contraproducente. Entón, que precisamente os laboratorios póñeno por cuestión legal, cando non debería de ser así. Eso habría que darlle voltas en ese aspecto, de xa non é só quitalos, ou poñelos virtual, ou poñelos tal, sino decir que se pon no prospecto, que é bo que se poña no prospecto. E recordou que as persoas de máis idade estarían esquecidas con esta medida, xa que na súa maioría non teñen os coñecementos digitais precisos para poder acceder aos prospectos electrónicos. Por moito que diga o conselleiro de Sanidade que a xente maior manexa a app do Sergas e que te cagas, pois na hora da verdade tampouco é así. Entón, a ver con cuidado de como metemos todas as cousas en virtual, porque eso de que a xente maior manexa moi ben tal, haberá quen sí e haberá quen non. E entonces eso tamén hai que ter en conta. Por cuestión medioambiental, pois evidentemente haberá que tender a cara a unha reducción no uso tanto de plásticos como de papel. Pero adaptándose ás necesidades da totalidade da poboación. Ten que ser todo unha cousa integral e aproveitar para facer todo un modelo máis sostible. Si aquí a xente que ten algunha carencia na utilización de algo, pois que se fagan os medios para evitar esa carencia. Non vale, é que aquí non se manexan ben estas cousas. Bueno, fai posible para que ou non somos tan preparados como outra xente para aprender. A cousa é máis integral, non? Decir, oiga, pois intenta solucionar, aplica modelos que sirvan, aplica cousas que realmente sexan sostibles, que garantan tamén unha información ao enfermo ou enferma do que está tomando. Ademais, afirmou que sería preciso que as normativas que se propoñen dende Europa se apliquen de igual forma para todos os países. E todos á vez. Somos Europa, pero ao final compartimos o euro e pouco máis. Queda moito por facer, mira que xa levamos moitísimos anos de Europa e aínda a cantidad de cousas que quedan por, xa non digamos, homologar, e non, porque cada un ten a súa idiosincrasia e non está mal, cada un faino da súa maneira, pero polo menos estas cousas que son xerais, pois ter un pouco un modelo único. A Axencia Española de Medicamentos e Produtos Sanitarios e o Ministerio de Sanidade sosteñen que o prospecto e o cartonaxe son necesarios para garantir a correcta administración e a seguridade dos medicamentos.